estas xornadas de divulgación sobre, bueno, pues, algo que os que estamos aquí e moitos máis non hemos vivido, ese eclipse que vai vir o día 12 de agosto, pois ir empezando a ter un pouco de conocimiento sobre o que vai a ser e tamén sobre o tema do turismo, xe é moi importante para a nosa zona que a xente nos veña a visitar e que veña un pouco a dinamizar un pouco a economía pois destas zonas. Eu pola miña parte agradecerlles a todos que elixiran pois o noso concello a vir a dar estas primeiras jornadas, sobre todo por esta zona, por a zona dos Ancares. Así que moitas gracias a todos e nada máis, a directora nos dirá. Pois moitas gracias, alcalde, por nos acoller tan ben no Concello. É unha honra moi grande poder estar aquí. Desde a Xunta de Galicia, Turismo de Galicia, estamos levando a cabo unhas xornadas en colaboración cos destinos Starlight de Galicia, que son unhas xornadas técnicas arredor do eclipse e arredor do astroturismo. Queremos dar unhas xornadas formativas para poder informar aos cidadáns, nomeadamente aos turistas que se acheguen a nós, porque así vai a suceder, e queremos dar unha información fiable e, bueno, o máis ampla posible. Entón, requerimos da vosa colaboración, porque seredes os portavoces do destino, pois, e todo para que o destino sea un destino de calidade, temos que estar todos formados. Por favor, non vos preocupedes de facer ningunha pregunta, nin de cortar, non vos cortedes, perdón pola expresión, e nada máis, que aproveitemos todas as xornadas e todos aprendemos sempre. Entón, bueno, pois nada, a seguir aprendendo. Moitas grazas a miña compañeira Andrea da Deputación de Lugo, que nos dará pois a visión do destino Starlight e nos explicará que o destino Starlight e por que estamos aquí. Bueno, en primeiro lugar, eu quería agradecer tamén a Axencia de Turismo de Galicia a aposta polos destinos turísticos Starlight, por vir ao territorio onde estes CEOs foron premiados pola Fundación Starlight por a súa calidade na observación das estrelas. Temos unos CEOs privilexiados. Cando viñeron os técnicos da Fundación quedaron impresionados cos datos de oscuridade que temos nos CEOs da Reserva da Biosfera dos Ancares lucenses, e pensamos que é un bo momento para comenzar este traballo de fomento do astroturismo na zona de Ancares, da MAO de Turismo de Galicia, grazas a sempre a boa acollida que temos do Concello de Navia de Suarna, e moitas grazas, sobre todo, aos representantes do sector turístico desta zona, que non sodes moitos, pero estades perfectamente elixidos, tedes unhas casas de turismo rural, unos establecementos de moita calidade, que penso que van ter moita visibilidade neste proxecto de fomento do astroturismo na zona. O destino turístico Starlight partiu dun proxecto da Reserva da Biosfera dos Ancares lucenses, é un destino moi xove. Penso, Carmen, que agora somos en Galicia 9 destinos. Na provincia de Lugo temos a Muras, a Chantada e tamén os Ancares. E, bueno, penso que é bo para vos, que sodes os que vades ser os anfitrións do territorio, todos os turistas que recibiremos o 12 de agosto, que teñades esta información de primeira mão de expertos científicos da empresa Corvus Maris, que penso que nos van a dar a información precisa para que as persoas que veñan a este estupendo territorio a coñecernos e a coñecer os nosos CEOs, pois podan ver a eclipse con seguridade e con coñecemento tamén. O sea que moitas grazas. O primeiro, agradecer ás entidades que fan posible isto, porque é unha necesidade, vale? Isto non é postureo, é unha necesidade. Entón, agradecer a Dirección Xeral de Turismo, en primeira instancia,
a Diputación de Lugo e o Concello que tamén presta, digamos, as instalacións. Vou empezar por unha puntualización e unha pequena explicación. A primeira puntualización é para Andrea. Non tedes un premio da Fundación Starlight, tedes un recoñecemento dos ceos que tedes e da labor dunha zona en manter esos ceos. Mais que para min, polo menos non é premio, é recoñecemento e así o temos que tomar digamos, en todos os ámbitos, vale? Que hai que seguir traballando, que costou chegar o mellor a ese couso, pero é un recoñecemento do bo espacio que tedes e da boa labor que facedes, así que vos animo a continuar nese camiño. O segundo, voume referir a unha cousiña que decía o alcalde que é moi importante. Unha cousiña, a min gustame moito falar, pero me gusta tamén moito preguntar, que me preguntedes, que me intentar facer un coloquio máis que estar aquí 1 hora ou 2 horas e aburrir as ovellas, vale? Entonces, para vos que é o máis importante de cara a Eclipse? Que feito é máis importante de cara a Eclipse? Todos non xuntos, por favor, que non se entende. Vale? Dicía o alcalde unha cousa que é moi importante, que é dinamizar a zona, vale? Entonces, a Eclipse, máis que ser un hito que vai pasar un día, durante 2 horas, 1 minuto e pico de totalidade, ten que ser un feito que deixe un pozo, vale? Que primeiro, que xa de cara a Eclipse, pois, que trae a xente para dinamizar a zona, pero que despois deixe un pozo, vale? Que a xente retorne. Daros conta que moita da xente que vai a vir, vale? Moitas das persoas que van a vir exclusivamente por mirar a Eclipse, vale? Non coñecen en moitos casos Galicia, non coñecen o entorno de Navia, non coñece Becerreá, non coñece un montón de zonas de Galicia, pero van vir, de acordo? Van vir, e van a mirar o bo que temos, de ceos, de gastronomía, de alosamientos, da xente que somos, e iso que ten que quedar despois da Eclipse, vale? A Eclipse é un reclamo que está aí, nadie pagou porque tuvésemos unha Eclipse, temos que aproveitalo, vale? Pero temos que facer tamén unha labor unha da que estamos facendo ahora de formación, vale? De formación para saber que vai acontecer e como podemos aproveitar, como podemos arrimar hacia nós todo o bo que pode traer iso, vale? Esperemos que o malo non traia nada, pero que o bo sí o traia. Bueno, vou agradecer outra vez a Andrea, porque xa me fixo unha labor que eu tiña aí posta, que era presentar un pouco o destino turístico Starlight. Bueno, penso que non fai falta afondar moito máis, non? O único, esta parte de aquí abaixo, vale? Que na Eclipse, en esta zona aquí, onde estamos en Navia, poderemos disfrutar de 95 segundos, vale? Un minuto 35 segundos de totalidade, vale? Ter en conta que a máxima duración nos sitios onde ten máxima duración estamos falando en 10 segundos máis, nada máis, vale? O sea que por aí xa temos un moi bo sitio para poder, digamos, ver a Eclipse, vale? O sea, xa estamos en moi boa zona, xa temos algo adiantado, de acordo? Bueno, falar da Fundación, pois tampouco vamos a afondar moito, pero bueno, é unha entidade que deriva ou que xurde despois de o que se coñece como a Declaración da Palma, e o que fai, pois, é tentar certificar, tentar recoñecer, como decía antes, vale, que uns determinados ceos, incluso alosamentos e paraxes, pois teñen unha calidade do ceo bastante boa, vale, sobre todo o astroturismo. E que se pretende con ese facer astroturístico? Preténdese beneficiar a población, sobre todo. A ver, supoño que aquí en Navia pues, estades acostumados a que a xente non quede moito aquí, intente escapar, hai que ir a ganar a vida a veces fora de aquí, non. Esta é unha maneira moitas veces de dar ocupación a xentes de aquí, vale? Temos unha oportunidade máis, non resolve todo, pero temos unha oportunidade máis, vale? Entonces, a Fundación Starlight, pois, o que tenta é aportar o seu graniño de arena para que esa economía desa zona pois sexa un poquinho máis atractiva de cara a xentes que vivides aquí.
Bueno, aquí tedes os destinos turísticos Starlight de Galicia, o primeiro foi o de Trevinca, depois temos o Parque Nacional das Illas Atlánticas de Galicia, eu son de Vigo, son guía tamén do Parque Nacional, vale? O sea que coñezo bastante ben ese destino, invítevos a ir aí. O día de eclipse non fai falta, vale? O día de eclipse é mellor aquí. Temos a Muras, temos a Lalín, Chantada, estamos aquí, non? A Reserva da Biosfera dos Ancares Lucenses, a Reserva da Biosfera das Mariñas Coruñesas, e despois Fornelos de Monteolla, que é unha única, digamos, acreditación a Starlight, que foi a última en incorporarse á familia Starlight. Bueno, vamos a comenzar, que vamos a intentar facer tres cousiñas, non? Unha, sobre todo, é dar un contexto xeográfico, porque iso vai ser moi importante de cara a eclipse, ter un contexto de que vai a acontecer, como vai a acontecer e por que vai a acontecer desa maneira en un contexto xeográfico determinado, vale? Despois vamos a tentar de mirar por que suceden as eclipses, non? Que astronomía básica, vale? Non vamos a meternos en grandes fonduras, que astronomía básica interveñe nas eclipses, e despois outra, eu creo que de hoxe, se vos quedades con esta parte, sería o máis recomendado, o sea, esa parte é obligatorio, vale? Despois vamos a facer un examen, esa parte tedes que aprobala sí ou sí, tedes que aprobala sí ou sí, que é como observar a eclipse con seguridade, de acordo? Iso é básico, importante, moi importante. Bueno, vamos a mirar, vamos a falar un pouquiño dos contextos xeográficos, entonces temos que ser conscientes que a eclipse non vai ser a mesma, vale? Bueno, é o mismo Sol, a mesma Lúa, pero vai ter diferencias en canto a duración, en canto a altura, en canto se vai ser total, se vai ser parcial, non? Entón non vai ser o mismo en A Coruña, que en Lugo, que en Ourense, vale? Que en Pontevedra, non vai ser o mismo en Coruña que en Carnota, vale? Coruña ciudad que en Carnota, hai diferencias, pasa o mismo. Que pasa? Que en Lugo tedes a ventaxa de que aproximadamente o 98% da provincia está dentro da totalidade e está moi ben situada na totalidade, vale? Hai unhas zonas do sur de Lugo, pero un 2% nada máis, que aí vai ser parcial, vale? Cando falamos de parcialidade e de totalidade non falamos de millor nin pior, non falamos de calidade, falamos de fenómenos distintos, vale? En toda Galicia vai ser moi espectacular porque o mínimo que vamos a ter é 99,algo%, non? Entonces, en un lado tocará parcialidade, en outros tocará totalidade, vale? Donde vamos a disfrutar, ese é o mellor eclipse que podemos ver, vale? Os de Vigo para eles van a ser o mellor eclipse, vale? E os de Lugo van a ser para eles o mellor eclipse. Non hai diferencias e todo, pero se nos toca estar ali, temos que estar ali e disfrutalo. Entonces, que vai a acontecer? A ver, que vai a acontecer? Como? Pero como se chaman a iso? Vai a acontecer unha eclipse solar total nas zonas de totalidade, vale? Nas zonas de parcialidade será un eclipse parcial, o 99,algo%, que é moi importante, vale? Por iso Galicia é das mellores zonas, vale? Por qué? Porque vamos a ter da máxima duración, vamos a ter a maior altitude, vale? E vamos a ter, nas zonas que non hai totalidade, tamén vamos a ter parcialidade, o sea que poucas zonas poden presumir de todo iso. Cando vai suceder? 12 de agosto, vale? 12 de agosto, moi ben. Outro día me preguntaban, o 29 de agosto, non sei que, e hai xente que está moi despistada. Vale, entonces, o 12 de agosto é en torno ás 19:30, ás 21:20, vale? Estos son horarios aproximados de xeito xeral, de acordo? Despois, cada zona ten un será 19:28, hai uns minutos aí que varía a duración, o sea, digamos o feito da eclipse, non? Pero moi pouquiño, non? Como norma xeral, vamos a falar deses horarios. Por que é importante? Por que pensades que é importante? Sí, unha das cousas esas, vale? Pero vai ser moi importante, primeiro, vale? Estamos últimamente, os medios de comunicación machácanos un pouquiño con superluna azul, e despois miras a lúa azul ou rosa, e miras a luna rosa, cousa que non pasa, vale?
estamos alineación planetaria ou non sei que. E todo iso está xerando a veces unha serie de expectativas que despois non se cumplen. Miramos ali, miramos unha lúa máis ou menos igual que calquer día, e iso está facendo que digamos, as expectativas non se cumplen, non? Non sei como comentaba outro día, que decía que viene el lobo, non? Pero aquí vai vir o lobo, de acordo? O problema é que aquí vai vir o lobo e nos vai a comer a todos, vale? De feito, hai unha mitoloxía nórdica que os eclipses explicados por que dous lobos comen a lúa e o sol, vale? Unha mitoloxía moi chula. Entonces non é unha superlúa, non é unha alineación planetaria, non é algo casual, é un eclipse total. E isto vai ser, bueno, en España, en Galicia sobre todo, o último foi en hubo un 1912, vale? Fálase do 1905, pero en 1912 hubo un pouquiño de eclipse total, pero non se vai volver a repetir hasta dentro de moitísimos anos, non o vamos a ver, desgraciadamente non o vamos a ver, non? E por encima isto vai ser ou é importante para millóns de personas. Non estamos falando dun mundial que van a vir, no? Estamos falando de algo que vai a ser de millóns e millóns de persoas que van a vir, de acordo? Aparte, en que fecha estamos, en que data estamos ese día? En agosto, que pasa en agosto? Vale. Pero en canto a xente, que pasa? 12 de agosto hai moitísima xente que está aquí, vale? Hai xente que ven de vacacións, xente que estamos, xente que ao mellor do outro lado desplazámonos aquí, e xente que vai vir exclusivamente por mor da eclipse, non? Vale. Entonces, van sendo cousas importantes. Terán unha influencia social, política, económica, e esperemos que en menor medida teña unhas consecuencias ambientales, de acordo? E se as teña, que as teña positivas. Social, por qué? Porque millóns de personas, vale, vai haber un movimento de millóns de personas. Hai que adaptarse, os servicios hai que adaptarse, os medios, o corpo de seguridade de Estado teñen que adaptarse, a sanidade hai que adaptarse, as gasolineras teñen que adaptarse, a hostelería ten que adaptarse, vale? Hai unha influencia social impresionante. Política, sí, hai política, por qué? Porque están obrigados, e o están facendo, a organizar todo iso, de acordo? Miraremos agora como, pues, tanto desde o Estado, digamos, da Nación hasta que nos goberna na Xunta de Galicia, pois fixeron comisións para ordenar de alguna maneira, vale? Para ordenar de alguna maneira todo iso, están interconectadas ambas cousas. Bueno, pode ser unha moi boa oportunidade para posicionar, o que decían, para posicionar, vale, eses territorios dentro do mapa astroturístico. Vai vir moita xente que non o coñece, pero que despois seguramente vai volver, porque ve que realmente os ceos de aquí pois teñen un valor moi importante, de acordo? E ademais, despois comeron moi ben, todas esas cousas que xa sabemos, non? Bueno, exemplos da importancia. Falaba que el gobierno aprueba la creación de una comisión interministerial, isto foi o 29 de xullo do ano 2025, do ano pasado, e aquí temos pois que tamén esta noticia está datada o 22 de xaneiro deste ano, como a Xunta de Galicia pois tamén constituíu, vale? E agora esas dúas comisións están interrelacionadas, falándose, comentando, organizando, vale? En moitas destas jornadas que fixemos, pálpase, digamos, que hai unha moi boa preocupación. Eu sempre digo, de feito terminei no outro día, cando casi terminábamos, falaba unha cousa, de momento hai cousas que non nos están chegando. Por qué? Porque todavía se están intentando ligar, se están intentando organizar. Non é que non haya unha previsión, sino que esa previsión están recabando toda a información para que chegue un momento plasmar, transmitir esas cousas. Entonces, non nos poñamos nerviosos, temos que transmitir un mensaxe de tranquilidade, vai a ser moita xente, pero a cousa estáse organizando. Como en todos os lados, pues, habrá cousiñas que ese día, pues... Sí. Lo explicamos, si me permites, ya te diré que casi sí, vale, casi sí. Después, cuando vayamos a tal, lo vas a entender perfectamente, pero la respuesta es que casi sí. Vale, casi sí. Bueno,
Comentábamos que entre 5 e 10 millóns de visitantes virán exclusivamente por mirar a eclipse, vale? Exclusivamente. Non é que veñan de turisteo, non é que veñan de playa, non é que veñan para facer unha ruta de senderismo, que poden vir tamén para iso, vale? Senón que van vir exclusivamente para mirar a eclipse, vale? De feito, se hai reservas desde fai de 2 anos, a cousa xa está moi controlada. Esas están facendo reservas, esas está... a xente que está interesada en isto se está pensando nos siguientes, vale? Este aí está moi próximo, xa están reservando ou xa teñen reservado os siguientes que van a vir, non? Bueno, temos que poñer uns puntiños sobre as íes, porque isto é moi importante, vale? Vamos a empezar a desgranar un pouquiño como serán as eclipses nas capitales das provincias. Capital na provincia non quere decir que sea en toda a provincia, non? Pero, digamos, teño que marcar uns puntos sobre os que traballar, pero as capitales, de feito, hai 2 capitales que están en totalidade e 2 capitales que non están en parcialidade, vale? Pero sírvenos moito para, orientarnos un pouquiño en o que vai pasar. Entonces, temos, por exemplo, a Coruña, que vedes aquí que ten unha duración de en torno a 1 minuto e 16 segundos, vale? De totalidade, non? Falamos canto tiñamos aquí, canto dicen que tiñamos? 1 minuto 35, non? Vale. Entonces temos aí de 1 minuto 16 a 1 minuto 35, pues un pouquiño máis. Estamos un pouquiño máis hacia zona de centralidade, vale? Agora explicaremos que é iso de zona de centralidade e todo. É un dato moi importante. Aquí pon altura 12 grados. A hora que vai acontecer, que por onde anda o sol? Baixiño, vale? O mellor se estamos aquí no pobo, igual non o vemos porque xa se meteu detrás, non? Pero se subimos aí arriba, miraremos todo ao redor e miraremos como esa eclipse se pode contemplar sin problema ningún, non? Entonces, esa é outra das ventaxas que temos en Galicia, bueno, Galicia, Asturias, vale? Algúns territorios, pero sobre todo Galicia, porque vai estar dentro do que estea máis alto no horizonte, vale? Como é a horas de tardiña, pois, por exemplo, nas Illas Baleares, o que van a ter 3 grados, vale? 3 grados. De feito, xa nos están transmitindo algúns de, se me pon un barco diante, que pasa? Destes barcos, porque ali teñen moitos barcos de transatlánticos, turistas, vale? Se pon moi preto de onde ti estás, pode tapar o horizonte. Se pon máis lexos, non pasa nada, vale? Pero a cousa ali é tan crítica como esa, vale? Aquí en Navia non tedes problema, dos barcos non vos van tapar nada, vale? Así, cero preocupación. Bueno, temos aquí en Lugo, vale? En Lugo tamén temos totalidade, ten unha duración de 1 minuto 24 segundos, e tamén unha altura bastante alta, 11,2 grados, vale? Temos o eclipse en Ourense, que estamos falando das capitales, da ciudad, vale? A ciudad vai ser parcial, o igual que vai pasar en Pontevedra, que vai ser parcial, vale? Eu son de Vigo, en Vigo pasa exactamente o mismo que en Pontevedra. Sin embargo, se nos vamos a Golada, vale? Se nos vamos a parte do concello de Lalín, non todo, vale? Vamos a Rodeiro, todo iso, aí tenémolo, pouquiño de duración, pouquiño de totalidade, pero todavía teñen totalidade en ese sentido. Bueno, máis puntiños. Pensades que hai moita diferencia entre un eclipse total e un eclipse parcial ou non? Ti dices que non? Ti dices que sí. Bueno, voulle dar a razón a ela, non porque sea da Diputación, vale? Porque realmente é así. A ver, hai moita diferencia, pero insisto, se nos toca estar en un sitio de parcialidade, temos que disfrutar dese... Vai ser espectacular. Pero sí, vai haber certas diferencias, vale? Na totalidade, vamos a poder, sobre todo, por exemplo, ver a coroa solar, vale? Que é unha das cousas que se temos un pouquiño de sol aí non vamos a poder disfrutar dela, non? Aparte que non a simple vista vamos a ter outro problema nas zonas de parcialidade, ou non problema, pero vamos a ter que facer a observación de outro xeito diferente, non?
Vamos a experimentar na zona de totalidade, vamos a experimentar convertirse en crepúsculo. A min gustame dicir que en galego temos unhas verbas moi bonitas, non? Como lle chamamos a cando metes o sol antes da noite? Lusco e fusco, vale? A min gustame moito transmitilo desa maneira, vale? Vai haber, de repente, estamos de día e vamos a ter un entre lusco e fusco, de acordo? Non é de noite de todo, é unha reducción bastante importante de luz, pero non chega a ser totalmente de noite, vale? O que pasa é que vai non facer bruscamente, é dicir, nuns segundos vamos a pasar de ter unha luz rara, porque vai estar rariña, tal, e unha baixada brusca de luz, e vamos a entrar dentro dese lusco e fusco, vale? Nas zonas de parcialidade iso non vai a ser, vai haber unha reducción bastante importante de luz, pero non vamos a ter esa baixada tan importante, non? Vamos a poder observar estrelas e planetas en hora de día, vale? En hora de día, se as hai, que as vai haber, de acordo? Falábamos sempre aí con Fernando, temos en estas jornadas hai unha espiniña que ese nos pasa unha perseida, vale? Estamos sacando a fotografía, ese nos pasa unha perseida, por aí temos planetas, ou sea, temos eclipse de planetas, é unha perseida, iso sería impresionante. A gran foto, é a gran foto que buscamos. E vamos, sobre todo, a poder observar a fase de totalidade sin gafas de protección, é dicir, exclusivamente cando haya máxima ocultación, cando se produza máxima ocultación, que non hai, non vemos ninguna parte do disco solar, aí poderemos sacar as gafas. Cousa que non pasa na zona de parcialidade, porque sempre vamos a ter un pouquiño de disco solar, vale? Eso, digamos, é a gran diferencia entre unha parte e outra. Bueno, vemos aquí unha pequena, estes son reproduccións, son fotografías reais, son xeradas por IA, pero, bueno, asemella moito o que vai pasar. Vemos que na zona de totalidade a Lúa cubre completamente o disco solar, vemos a corona solar, vale? E as persoas pois, están aí entre ese lusco e fusco. Se nos vamos á da dereita, pois vemos que vai haber máis, vale? Non é tan referencia, vai haber moitísima máis ocultación, vai quedar moi pouquiño en Galicia, porque iso 99, algo por cento, vale? Pero non vai haber esa reducción na contorna, non vamos a ter esa reducción tan acusada como no outro lado, vale? Unha cousa, aquí a IA fai dúas cousas, unha ben e outra mal. A ben é que interpreta que en parcialidade as gafas son necesarias sí ou sí, pero non consigo que a xente me mire po sol, vale? Sempre que ser para temas de divulgación, xenero unha imaxen con isto, non son capaz de decir, e repito, pero debe ter un sesgo de seguridade, entonces non consigo que a xente mire directamente para eles, vale? Falamos aí que pode ser a reducción de luz pois como un día cuberto, un día nublado, vale? De inverno, vamos a chamarlle así, non? Bueno, máis puntiños. Poderemos sacar as gafas no momento de totalidade, sí ou non? No momento de totalidade, sí, non? Vale. A ver que di o moneco di que sí, vale? Entón, podemos fiarnos del. Reformulo a pregunta, eu que son da das Rías Baixas, poderemos nas Rías Baixas sacar as gafas no momento de máxima ocultación? Vale, pois que quede moi clariño, vale? Se vades alá, non sacades as gafas, vale? Unha cousiña tamén, porque a veces facemos unha incidencia sobre as gafas, estamos continuamente falando sobre as gafas, vale? Parece que as gafas así que empece o eclipse, vamos a poñelas e hasta 2 horas máis tarde non as podemos sacar. Non ten nada que ver con iso. As gafas son exclusivamente para cando vemos po sol, vale? Queremos mirar o sol, poñemos as gafas, levantamos, miramos, 20 o 30 segundiños, baixamos, quitámolas e disfrutamos da contorna, da cerveza, de falar con quen está ao lado, vale? Non é unha cousa que teñamos que estar directamente 2 horas cas gafas mirando para ali, vale? Sean gafas, sean prismáticos, adaptados, telescopios, o que sea, de acordo? Bueno, pois non, como di o moneco, non se pode nas Rías Baixas sacar as gafas, vale? E agora vamos a intentar dar unhas pinceladas
para coñecer un pouco como se produce iso, non? A min gustame dicirme que cando alguén explica fala da Catedral de Santiago, pois se fala incluso da historia, non? De como se construiu, por que se construiu, como evolucionou, se hai máis partes, se está máis novas, non sei que, pois aquí temos que coñecer tampouco o produto que temos, que é a Eclipse, vale? Pero con cousas moi básicas, miraredes que non nos vamos a meter en grandes profundidades. Sobre calquer cousa que diga aquí, se tedes algunha dúda, se queredes que afonden algo, por favor, transmitilo, explicamos un pouquiño máis en detalle. Bueno, isto, por certo, digamos, sería a secuencia, non? Sería a secuencia do eclipse, e aquí, pouco a pouco, vai comendo, chegaría aquí, e depois, pouco a pouco, vai apartándose, vale? Bueno, que é unha eclipse solar total? A ver, quen se anima a definir unha eclipse solar total? A estas horas non. A estas horas. Carmen xa sabe, porque levamos unhas cuantas, vale? Vale? A ocultación da lúa, vale? Ao ser total, ocultación total, a lúa ponse diante do sol, non? Do disco solar, e oculta totalmente. Se é parcial, pois queda aí un cachiño, non? Vale. Entón, unha eclipse total é un fenómeno astronómico onde a lúa, en que fase? Podedes ler, en que fase? En lúa nova, vale? En lúa nova. Se interpón con bastante precisión entre a Terra e o Sol, vale? Temos os tres protagonistas aquí, vale? Temos aí os tres protagonistas, entonces temos o Sol, temos a Lúa e temos a Terra. Cando se interpón por aquí diante, vale? Mirades aquí que hai dous tipos de sombra, vale? Unha sombriña máis oscura, que lle chaman umbra, e unha sombra máis amplia, menos escura, que lle chaman a penumbra, vale? Entonces, vos, aquí en Ave de Suarna, estaredes dentro de aquí, e en Vigo estarán en esta outra zona, vale? Esta zona un poquinho non tan oscura, vale? Bueno, hai outros tipos de eclipses, además do total? Sí, cales? Ti que dis que sí, dime cales. Efectivamente, alto que estás dicindo, ben, cando fallamos e botamos unhas risas, non pasa nada. Efectivamente, temos dentro deste que vai ser total aquí, vale? Se nos vamos a Pontevedra, parcial, o sea, xa temos en función de onde estemos, temos as dúas partes, vale? E despois temos o eclipse anular, que é o que vai suceder, o que vai acontecer no 2028, na zona por onde pasa, vale? Porque aquí vamos a ter outra vez outro parcial, de acordo? Entonces, vistos desde a nosa perspectiva, se vemos o Sol, no eclipse total, pois veremos como o disco lunar cubre completamente o disco solar, e o que podemos ver é esa corona. Nos eclipses anulares vemos como a Lúa, explicaremos agora por qué, non cubre totalmente o disco solar, entonces vemos ese anel ao redor da Lúa. E na parcialidade, pois, comelle un pouquiño, non sei se vistes o do ano pasado, se algún mirou o do ano pasado, pois o ano pasado foi parcial tamén, de acordo? Bueno, hai eclipses de Lúa? Sí, bueno, hai eclipses de Lúa. Pois hai eclipses de Lúas que poden ser tamén totales, poden ser parciales, é dicir, total, a Lúa está aquí en pequeniño, entra dentro de toda a sombra que produce a Terra, na parcialidade pois queda unha parte dentro da zona de sombra e unha parte na zona de umbra, de penumbra, e no eclipse penumbral está a Lúa completamente na zona de penumbra, vale? Esa oscuridade, esa sombra un poquinho menos oscura, non? Vale. En outros planetas? Sí, o ano pasado tamén hubo, este ano, 12 de agosto, hai un Sol, e o 27 de Lúa. Vale, vamos a explicar por qué, é moi fácil, é moi fácil de entender. Por iso digo, a veces explicar estas cosas, porque despois se temos un alojamiento ou se estamos de cara ao público de alguna maneira, vai nos preguntar, vale? Entonces, non é o mismo decir, el 12 de agosto pasa algo, vale? Que decirlle, ou que che pregunten,
certa cultura, nada máis, vale? Non hai que explicarlle con datos, con tal, non hai que explicar, pero certas cousiñas eu creo que como imagen, se queremos que ter unha imagen de calidade como así se pretende, pois está ben ter un poquinho de información como isto. Aquí temos a Xúpiter, vale? Que temos aquí as tres sombras, vale? Tres sombras. Son a sombra de Io, Europa e Calisto, de acordo? Aquí miramos unha das lúas, as outras non as miramos porque, en principio, están, digamos, máis para atrás da sonda que sacou estas imágenes, non? Bueno, entonces, por que se producen as eclipses? Xa dixemos, non? A lúa interponse entre o Sol e nós, vale? Pero isto é debido a unha coincidencia cósmica, nós chamamos unha coincidencia cósmica. E que coincidencia cósmica se dá en este caso? En este caso se dá que o disco lunar e o disco solar, desde a nosa perspectiva, desde a Terra, son casi iguais, en tamaño, de acordo? Non trouxe monedas, teño que traer monedas. Se collemos unha moneda dun céntimo, se collemos unha moneda de 2 euros, as poñemos unha ao lado de outra, son diferentes, sí? Vale, pero se alonsamos a de 2 euros, desde a nosa perspectiva, poden parecer máis ou menos igual. E se consigo, se a poño diante, ou mellor por perspectiva, tapo a moneda de 2 euros, de acordo? Porque, como está máis preto de min, é aparentemente máis grande e tapa o que ten detrás. Pois iso é o mesmo que está pasando e que pasa co tema da eclipse, de acordo? O Sol é 400 veces máis grande que a Lúa, pero está 400 veces máis lesos que a Lúa. Entonces, por esa cuestión de perspectiva, pois a Lúa consigue tapar o disco solar, vale? Pero hai un pero aquí, vale? Hai un pero en estas cousiñas. E ese pero é cando a Lúa está en perigeo, cando a Lúa está en aposeo, vale? Perixeo, aposeo. Cal é cal? Como podemos acordarnos de cal é cal? Bueno, nos unha regla mnemotécnica, creo que se chama así, unha cousa así, non? Decimos que a P de preto, vale? É dicir, a Lúa está máis preto da Terra, vale? E a alonsada, está máis lesos da Terra, de acordo? Entonces, a órbita que describe a Lúa ao redor da Terra non é perfectamente circular. Hai un momento dentro desa línea elíptica que coincide máis preto ou máis lonxe, de acordo? Entonces, iso danos dous tipos de eclipses diferentes. Cales son? No. Total e anular, vale? Tentar sempre que non vos acordedes ca moeda, non? Se eu a moeda fago, podo chegar a mirar o borde da moneda de 2 euros, vale? E se aproximo, desapareceme toda a moeda. Pois aquí pasa exactamente o mismo que a Lúa. Cando está en perixeo, é dicir, próxima, tapa completamente o disco solar. E cando está en aposeo, vale, que está máis lonxe da Terra, entonces non cubre completamente o disco solar. Hai unha diferencia aproximada. Nos decimos que a distancia media entre a Terra e o Sol é en torno a 389.000 kilómetros, de acordo? Pero hai momentos que está en esos 406.000 kilómetros ou momentos que está no 356.000 kilómetros. Esa diferencia fai que sea un poquinho máis grande ou un poquinho máis pequena. Iso tamén ten influencia cando nos dicen, no, que a Lúa está en perixeo, entonces é un 30% máis brillante e un 14% máis grande, vale? Entonces, hai unha certa correlación, o sea, algo pasa. Cando nos dicen que hai unha superluna ou non sei que, algo pode pasar. Despois de decir que é unha luna de ciervo e que aparezan nas redes sociales unha luna con cornos, pois o mellor xa non é aceitado. E pasa, vale? Unhas veces de coña, pero outras veces miras os comentarios e a xente, non sei que pasa, pero os comentarios son de eso Photoshop, claro que Photoshop, non fai falta que o digas, non? Bueno, entonces as consecuencias que ten é esa, cando temos a Lúa máis preto, temos un eclipse total, e cando temos a Lúa máis lonxe, temos un eclipse anular, de acordo? Despois nos saben a ver se está. Hasta aquí, hai algunha dúbida sobre isto? Todo ben?
Pois continuamos entonces un pouquiño. Entonces, vamos un poquinho máis alá. Por que se producen as eclipses, non? Bueno, tedes aí unha, non sei se o vedes ben desde aí, ou se non, vedes como a Terra ten un movimento de rotación a través de, bueno, alrededor do Sol, vale? E acoplada ca Terra, pois temos a Lúa que tamén ten un movimento de rotación sobre a Terra, pero mirades algo que vos chama a atención, hai algún elemento que podamos reseñar desa animación en canto a Lúa e a Terra? A inclinación, vale. A inclinación, a Lúa non está completamente, digamos, orientada igual que a órbita da Terra ao redor do Sol, e ten unha pequena inclinación, non? Vale, entonces miramos que aquí, pues temos o Sol, a mí gustame describirlo desta maneira, isto é unha alfombra, que é o plano da órbita terrestre, é como unha alfombra, de acordo? Unha alfombra moi grande que une a Terra, o sea, a Terra e o Sol, e pola beira desa alfombra está circulando a Terra, de acordo? Pero depois temos outra alfombra, vale? Que é a órbita da Lúa, pero está inclinada, vale? Entonces, se a Lúa orbita a Terra e tarda en dar unha volta aproximadamente 28 días, por que non hai eclipses de Sol todos os meses? Pola inclinación, vale, pola inclinación. E por que o día 12 de agosto vai haber? Está na parte máis alta. máis alta? Da inclinación que ten sobre a Terra na parte máis alta. Non, máis alta non. Bueno, máis baixa. Claro, se eu quero facer coincidir a moneda de 2 euros ca miña cara, se a poño aquí non coincide, e se a poño aquí arriba non coincide, ten que estar no medio, vale? Entonces, o que suelo dicir é iso, vale? Temos como, bueno, a culpa é do coitadiño este, vale? Que chaman nodos lunares, vale? O que queres dicir, onde vamos a chegar, é que hai uns nodos lunares. Os nodos lunares son o punto onde corta, vale? Intersecta a trayectoria da Lúa ca trayectoria da Terra ao redor do Sol, vale? Ese puntiño chamase nodo lunar, vale? Aí non está nin arriba nin abaixo, está xusto emparexado ca línea da órbita terrestre, de acordo? E ten dous, vale? Ten a Lúa ben de arriba, intersecta, vale? Pasa por debaixo, e cando volve a subir, vale? Nesa órbita inclinada que ten, son esos dous puntos, esos dous nodos, de acordo? Nodo descendente e nodo ascendente. Pero non están sempre nas beiras, non están sempre nos lados, vale? Eses nodos van rotando. E xusto cando coinciden diante, se a cámara fose o Sol, cando coinciden aí diante, o que está interpoñéndose entre o Sol e a Terra está proyectando esa sombra, de acordo? E que pasa 14 días despois de que a Lúa está aquí? Onde está a Lúa despois? Aquí, vale? Entón, que temos? Se está detrás miña, que temos? Eclipse de Lúa, vale? Eclipse de Lúa. Por iso, normalmente, non sempre é así, vale? Hai máis eclipses de Sol que de Lúa, moi pouquiños máis, pero hai, normalmente, digamos, temos os dous eclipses en un intervalo de 14 días aproximadamente, vale? Bueno, pois isto é o que nos explica esa parte do texto, non? E aquí o que falamos, estes son os dous nodos que cando a Lúa intersecta este plano orbital, non? Pero non sempre están nos extremos, senón que van rotando, e cando un está aquí, o outro está no outro lado, vale? E aí é o que vai pasar o 12 de agosto, vale? E ademais diso, vamos depender de se está preto ou se está lonxe, vale? Se está preto teremos un eclipse, sí, solar, pero total, vale? E se está lonxe terémolo anular, ou en xaneiro do 2028, é o que vai pasar, vale?
Bueno, sobre isto creo que é fácil de entender, non? Sí, seguro? Vale. Alguna dúbida sobre isto? Todo ben? Si tamén podes. Tamén tens que aprender. Vale, vamos a mirar ahora un poquinho a secuencia dun eclipse. Que vai pasar? Vale, estamos no día 12 de agosto, chegan as 7:15 da tarde, como vai estar o sol? Como vamos a mirar o sol? Bueno, primeiro é importante, vale? Digo, Carmen de repetilas, seguro que o fai ben, o día ese seguro que o fai ben, vale? Efectivamente, podemos mirar o sol con gafas, e se miramos o disco solar, como vamos a mirar? Vamos a mirar algo raro no sol? 7:15 da tarde? No, vale? Vamos a mirar o disco solar completo, vale? Ahora, estamos ás 19:30, vale? Que vai pasar? Que vamos a mirar? Como lle falta ao sol, falta un cachiño, ten unha zona oscura ali, vale? Que vai pasar ás 20:30? Aproximadamente, iso vamos a mirar, despois vamos a afinar os minutos e segundos incluso, de acordo? Aí vai estar completamente tal. Bueno, pois isto, digamos, determínase ou vamos a mirar como se denominan esas diferentes fases, vale? Chámanse contactos, vale? Primer contacto, segundo contacto, tercer contacto e cuarto contacto. O primer contacto é o inicio da eclipse, é dicir, vemos esa pequena manchiña que ten aí na beira izquierda, sí? Bueno, iso é que a lúa empeza a cubrir o disco solar, de acordo? Depois temos o segundo contacto. O segundo contacto, ademais da totalidade, digamos, hai dous hitos moi importantes que, sobre todo, as persoas que nos gusta a fotografía, pois estamos deseando que chegue ese momento, non? Entón, temos dentro do segundo contacto o que lle chaman o anel de diamante, vale? É dicir, a lúa xa empezamos, digamos, a fase de totalidade, a lúa cubre completamente o disco solar, pero todavía non se situou completamente aí, vale? Entonces temos, vaise desplazando, este último cachiño que queda por cubrir, o que nos vai a emitir, digamos, ese destello, vale? Un destello potente, un destello bastante amplio, que se chama anel de diamante, de acordo? Ese é o anel de diamantes. Isto que vamos a contar acontece en torno a 8 segundos ou 6 segundos, vale? Daí a totalidade son a cosas moi rápidas, vale? O sea, se nos gusta a fotografía, a cousa vai ser moi rápida, Vale, despois do anel de diamantes temos as perlas de Bailey ou as contas de Bailey, é dicir, xa non temos ese brillo, esa zona de brillo tan acusada, pero temos uns puntiños distribuídos pola lúa. Por que se producen esos puntiños? Algo me sabe dicir? A lúa é completamente, isto é unha cousa que recortamos e os bordes son completamente, no, que teñe? A lúa igual que a terra, que teñe? Bueno, sí, bueno, os cráteres, sí, teñen cráteres, pero teñen igual que aquí, igual que... Eu, cando viña para Navia, miraba as lomas de arriba e de abaixo, non? Pois iso, claro, iso mesmo que pasa nas lúas, na lúa, vale? Ten zonas altas e ten valles tamén. Vale, as zonas altas se cubren completamente o disco solar, pero polo medio, polos valles, todavía hai algúns resquicios de luz que pasan e xeneran o que se conoce como as perlas de Bailey ou as contas de Bailey, vale? E despois, eso, nos 2 últimos segundos sucede iso, e despois que ven? Vale, ao final, a totalidade, vale? É dicir, 2 anos que levamos con este conto para chegar a ese momento e acabouse todo? Non, vale, non. Isto ten continuidade como? Bueno, volvense a producir no tercer contacto
Como vai agora? A ver, que se produciría? Cal foi o último que mirache? Claro, as contas, vale? Pois volves a producir as contas e despois das contas o anel de diamantes, vale? Bueno. Cuarto contacto, fin da eclipse parcial, a lúa deixa, vale? Ten ese cachiño, no momento que desapareza aí, facemos como nos campos de fútbol. Terminou o partido e botamos a correr, sí? No, por qué? Porque que vai pasar despois? Como? Que vai pasar? Vamos a ter unha posta de sol, vale? Pouquiño máis tarde de que finalice a eclipse, estamos contando que a eclipse finaliza en torno ás 21:20, e despois de que se poña o sol, que ven? As Perseidas, vale? As Perseidas. O sea, é dicir, hai que dormir ben os días anteriores, vale? Temos que dormir ben porque esa vai ser unha noite impresionante. A ver, para os que nos gusta, digamos, este tema vai ser un día moi especial porque a cousa para nós non vai rematar cando termine a eclipse, de acordo? Vai rematar, despois vai haber unha serie de acontecementos que son a posta de sol, que tamén queremos disfrutar dela, vamos a mirar as Perseidas, non hai lúa, o sea, vamos, é o día de máximos meteoros por hora que vai ser, o sea, en principio, todo, digamos, vai ser todo un espectáculo, non? Recordade, de todas formas, que as Perseidas non son as verbena, vale? Non é unha cohetería que está aí continuamente pasando, pero que sempre é moi interesante fatal. E isto, dito mellor desta maneira, así coloquial, parece tal, pero ten unhas consecuencias, ou que se pretende, cando falamos e cando presentamos isto desta maneira, ten unhas consecuencias moi boas, sobre todo para os desplazamentos. Por qué? Porque moita da xente falamos de que vai terminar o partido e o que quere marchar para casa. Vaise botar a carretera, de acordo? E botarse a carretera, moita xente xunta, vai ser un problema, non? Se coincidimos en un alto, ou se coincidimos en unha zona facendo un tal, pois que estemos ali 500 personas ou 200 e queremos salir por unha carretera, iso vai ser un problema, de acordo? E despois as vías que teñen un poquinho máis de capacidade, vai vir o do alto dali, o que vende de Lugo, o que vende tal, van coincidir moita xente, de acordo? Entón, temos que evitalo, vale? Falábamos outro día tamén que nós temos que ser os primeiros garantes da nosa seguridade. Eses días o tema sanitario vai estar moi complicado, vale? Porque van a estar moi saturados. E acceder a moitos sitios vai a ser moi complicado. Entón, iso de saltar, despois vamos a poñer un vídeo Fernando, vale? Eu creo que tiñas que facer, Fernando, non intente usted isto en su casa, vale? Como facían, isto está realizado por especialistas. Temos que ter moito cuidado ca nosa seguridade, de acordo? Co que facemos, con non ter accidentes e todo, porque vai ser un día moi complicado para que nos asistan, para que nos veñan a atender, de acordo? E temos que poñer tamén un poquinho fácil nós, non todo depende do que organicen as entidades, senón nós temos que ser os primeiros garantes da nosa seguridade e os primeiros que teñamos sentido común. Non hai que botarse a carretera inmediatamente, non hai que ir a última hora. A que hora empeza? A 7:30, espera que estou sin peinar, sin preparar, sin maquillar, sin non sei que, no. Vale, pola mañán vamos ao sitio onde temos que ter todo ben organizado, de acordo? Facilitar as cousas e garantir os nosos desplazamentos e a nosa seguridade. Vale, preguntas sobre isto? Baixa moito a temperatura? Sí, polo que teño entendido, eu como Fernando non viví nunca aún, pero a información que temos é que en torno a 5 ou 8 grados pode chegar a baixar. Ahora, non é xusto no momento da eclipse, ven uns minutiños despois, é cando se aprecia, digamos, esa baixada de temperatura. En algúns sitios pues, tamén se pode mirar como mellor o vento, digamos, aí como un vento raro aí, non? Que se produce por ese baixón de temperatura, é o que produce, vale? Bueno,
Ahora vamos con horarios e outros datos, porque isto vai ser moi importante, de acordo? Entonces, temos, aí o mellor sabamos, non sei que me preguntaba antes, o tema de, non me acordo, sei que lle dixen que esperara. Como? Ah, si era en toda España, sí, vale. Vale. A ver, en principio a eclipse empeza por unhas zonas de Rusia, vale? Atravesa parte de Groenlandia, toca un pouquiño Islandia, e despois, digamos, empeza aquí o que é en España e termina por la zona de Baleares, de acordo? Cal é o problema? Tanto en Rusia como en Groenlandia son zonas inhabitadas, inaccesibles prácticamente, vale? En Islandia sí sería accesible, pero temos unha condicionante sobre todo de tempo, vale? O tempo en esas zonas, en ese día, non sería o máis recomendable ir a eses sitios. Entonces, case en exclusividade, o, digamos, a accesibilidade, digamos, como podemos disfrutar del, é España, vale? Non hai outros países. En Francia é parcial, vale? En Francia é parcial, vale? En Portugal é parcial tamén. De feito, xa mirei algunha publicación, ven a disfrutar a Portugal del eclipse total, no, podes ir a disfrutar a Portugal, pero non é total, é parcial, de acordo? É parcial, vale? Vai chegar a Canarias, parte de África, o sea, a parcialidade é amplia, é bastante máis amplia. A totalidade abrangue en torno a esta zona sombreada e a parte de totalidade que vamos a ter, de acordo? Despois temos, no 2027, temos aquí abaixo, vale? Na península vai nos coller esta parte do sur da península, e o norte de África, de acordo? E aquí en Galicia, o 2 de agosto de 2027, tenemos unha parcialidade, pero unha parcialidade ao 70 e algo por cento, vale? O 70 e algo por cento, o sea, xa non é ese 99, que ahora temos como mínimo en toda a comunidade. E depois temos o 26 de xaneiro de 2028, que vamos a ter un eclipse anular, vale? E que vai ter este percorrido, non? Vai ter este percorrido, e no resto das zonas, pois vamos a ter un eclipse parcial, vale? Un eclipse parcial. E o ano pasado xa tuvemos outro, vale? En marzo do ano pasado tuvemos un eclipse total tamén. Bueno, isto é o que se coñece seguramente... Como? Parcial, sí. Dije total, pues disculpade. O ano pasado foi parcial, sí. Isto que se conoce como a triada de eclipses ibéricos, non? Pero falta quizás o do ano pasado, vale? Bueno, aquí temos o mapa de España, vemos como vai facer o recorrido, vai entrar por esta zona de aquí, por iso Galicia é unha das primeiras zonas onde a eclipse toca a terra, vamos a empezar a visualizar. Iso vai ser que sexamos un foco de atención internacional, vale? Sexamos un foco de atención internacional, porque sempre están pendientes de onde é o primeiro sitio, onde todo isto, non? Falábamos antes, esta é a que consideramos a zona de centralidade. Aí é onde se dá a maior duración da eclipse, de acordo? A medida que nos vamos alonsando, aquí non se mira moi ben, se o mapa estuvera máis grande, estas indicacións que temos aquí son os tempos. Bueno, aquí é unha localidade, pero aquí vai nos indicando, estas indicacións son as que nos van indicando os tempos, de acordo? Aquí teremos na centralidade en torno a 1 minuto 45 segundos, e a medida que nos vamos afastando desa centralidade, vale? Pois vamos tendo menos tempo. Nos estaremos en torno a esta parte de aquí, estamos moi preto da centralidade, de acordo? Temos, creo que hai 5 segundos de diferencia entre a máxima ocultación e onde estamos nos agora, vale? E depois, os que somos de aquí de Vigo, pois teremos aí un 99, algo por cento desa parcialidade, vale? Se vamos aquí a este mapa de Galicia, pois aquí vemos un pouquiño, esta, digamos, é a liña
que determina parcialidade ou totalidade, aquí moi pouquiña duración, e a medida que nos vamos aproximando, pois máis duración. Vale. Bueno, non me acordei de cambiarla, disculpade, pero esta é na referencia a que fixemos o martes pasado, que foi na zona de Costa da Morte, non? Pero bueno, para que vesades, tamén, ao estar a ampliar, que vesades un pouquiño como van trocando, digamos, as duracións. Bueno, aquí temos, eu son de Vigo, teño que traer Vigo aquí, pero teño que traer Vigo aquí polo que vou a explicar. Entonces, en Vigo temos, bueno, temos aquí os horarios máis precisos, non temos duración de totalidade, o sea, de ocultación, porque é sempre parcial. Temos que o oscurecemento é ao 99,37%, e temos aquí este dato que vai ser moi importante sempre que planifiquedes donde o vades a ver, mirar este dato, que é a altura do Sol sobre a horizonte no momento da eclipse, de acordo? Contar unha cousa, vale? Contar unha cousa. Se queremos disfrutar da eclipse total, o sea, de todo o proceso da eclipse, vai empezar máis alto deses 12 grados e vai terminar máis baixo desos 12 grados. Vale? Iso que vai implicar? Por exemplo, cando estuve preparando a documentación para adaptala un poquinho a este couso, cando vamos aos mapas vemos que aquí hai moitísimas zonas de sombra. É dicir, aquí abaixo igual nos habría que calcular ben, pero seguramente miraremos a totalidade, pero non miraremos despois o que acontece despois, de acordo? Entonces, iso teríamos que ir a zonas máis altas, vale? Entonces, cando planifiquemos, se vamos a hacer algunha actividade, ou se temos unha casa de turismo rural ou o que sea, tal. É moi importante que, se temos, por exemplo, unha casa, que non creemos falsas expectativas, é dicir, hai totalidade, sí, pero hai que dicirlle ás persoas que ao mellor non vas a ver todo o proceso, porque hai xente que está moi interesada en iso e que quere fotografialo, por exemplo, de acordo? Se ti lle vendes que vai ser todo o proceso, ten que ser todo o proceso, porque senón vai se quedarse unha parte e vai tomar un cabrero importante, vale? E iso é unha moi mala publicidade para nós e para a contorna, vale? Entonces, por que poño Vigo? Bueno, poño Vigo por isto que aparece aquí, vale? Todos coñecedes o Parque Nacional das Illas Atlánticas, o Parque Nacional é un dos destinos turísticos acreditados, de acordo? Que teñen ese recoñecemento, e se nos situamos aquí no Lago dos Nenos, o dique que une as dúas illas, non? Cando chegamos co barco, se queremos ir a outra illa ou ao camping ou que sea, atravesamos esa parte, digamos, esa ponte que hai entre esas dúas illas, de acordo? Se nos situamos aí, bueno, aquí vai nos decir que vai empezar a eclipse ás 19:32 con 51 segundos. O sea, temos unha exquisita, digamos, precisión, non? O máximo da eclipse vai se producir ás 20:30 e 13 segundos, vale? E vai rematar ás 21:23 con 49 segundos, de acordo? A duración total do proceso é 1 hora 50, casi 51 minutos. Vale, agora vámonos dentro desto, o sea, isto son capturas de pantallas do IGN, do Instituto Geográfico Nacional. A Xunta de Galicia tamén ten un portal moi interesante que podemos consultar para todo isto de información. Aquí temos, pois, a elevación do Sol no momento da totalidade, de acordo? E temos hacia onde temos que ver. Se temos unha brúxula, temos que mirar hacia, vale, se queremos calcular ou se queremos verificar calquera destes sitios que tedes aquí pola contorna, collemos unha brúxula, vale, miramos cal é o dato real, de acordo, cal é o dato real, e vemos que non teñamos ningún obstáculo polo medio, non? Vale, e aquí esta páxina o que nos ofrece é esta gráfica que é o perfil de visibilidade, é dicir, nos ali estamos a 0 graus porque estamos a nivel de mar, vale? E que temos de frente? O mar, é dicir, non temos orografía que nos poida impedir, as olas non chegan, hai veces que se pon brava a cousa, pero non chegan como para ocultarnos iso, vale? Ten en conta unha cousa, cando vades a consultar este tipo de páxinas, normalmente
teñen en conta a orografía, é dicir, saben a que altitude está aquel monte ou que sea. O que non teñen en conta son edificacións nin vegetación, de acordo? Porque a veces é importante, non? É que teño ali un campo de fútbol no medio do pueblo, que ali podemos facer porque hai servicios, hai tal, vale? Pero teño un edificio ali. O mellor non o podo facer ali, de acordo? O mellor non o podo facer ali. Ou teño, onde era nas Mariñas, consultábamos un que tiña unha bodega que quería facer unha actividade, pero que teño uns eucaliptos al lado, lonxe, non sei, e tal, e eu, vai, corta. E como podemos calcular ou saber a altitud? Xa, digo, cando hai outras páxinas, despois Fernando enseñarávos tamén outra páxina moi interesante, vale, para mirar a orografía, vale? Hai ferramentas web gratuitas que podemos consultar con moita precisión se temos ou facer, digamos, unha planificación tendo en conta, por exemplo, ese dato, de acordo? E despois, a ver, unha cousa moi de andar por casa, vale, isto aproximadamente, o que hai aquí, cando miramos sobre o horizonte, son 10 grados aproximadamente, de acordo? Entonces, se temos horizonte, poñemos, enfrentamos isto aquí, todo que, o sea, o sol estaría por aquí arriba, vale? Se o facemos desa maneira, temos unha aproximación, é dicir, a brúxula, onde? Pa ali, ali, para arriba, iso que vamos a ter como un xeito moi de andar por casa, vale? Se miramos que hai un monte que pode ser, iso no momento da totalidade, se miramos que hai un monte ou que sea, despois falaremos do día espello, que foi o 29 e 30 de abril, vale? Que ese día a posición do sol estaba moi aproximadamente donde vai a coincidir, había 10 minutos de diferencia, vale? En lugar de as 20:30 había que ver as 20:20, de acordo? A ver, cando temos un horizonte moi despejado, se sabe, ti vas ali, vale? É un poquinho máis tarde, os vai ser sobre as 9 e pico, e miras onde está o sol, vale? Se non tes obstáculos moi grandes, máis ou menos, vale, hai que facer unhas correccións de tempo e de tal, pero, ora, se queres asustar moito, non, tes que facer unha aproximación bastante máis, buscar os medios para aproximar máis. Entonces, esta é unha das páginas que te ofrece, aquí, se miras na imagen, ves que tes que mirar hacia aquí sabemos que isto é mar, aí non temos problema. Cando hai monte, a cousa cambia. Na páxina que vos vai enseñar Fernando, miraredes como se pode calcular, porque vamos a posicionarnos en un punto e vainos indicar que orografía temos hacia o sol, vale? A que altura está o sol e todo, vale? Hai ferramentas bastante potentes. Vale, isto, se non se me vai, vale? Entonces, por que poño Vigo e por que poño o Parque Nacional? De cara a planificar que vamos a ir ás Illas Cíes a mirar, vale? Queremos ir ás Illas Cíes, eu quero disfrutar da eclipse nas Illas Cíes, vale? Cal é a problemática que vos podedes atopar? E iso é extrapolable despois a outras cousas, como miraredes. Cal é o problema? Como? Que este petado de xente, vale? É dicir, se queremos ir ás Illas Cíes o 12 de agosto, eu creo que se hai que empezar a correr, non sei se abriron xa as reservas ou non, hai que empezar a correr para reservar. É dicir, hai restriccións, en Cíes hai restricción de acceso todo o ano, vale? Está controlado os accesos ás Illas Cíes, pero de cara a eclipse seguramente habrá sitios que van a estar restringidos. Entonces, é moi importante, vale? É moi importante coñecer e ter esa información antes de decir, eu voume para lá, porque non chegas ali, vale? Están os de verde que che dicen, non pode usted pasar, con razón, de acordo? Con razón. Por qué? Porque está saturado, porque o mellor é un hábitat pois que pretendes conservar de alguna maneira. A ver, cando, digamos, fora destes eventos, pois o mellor que vayan 10 coches non pasa nada, pero se van 100 coches, se empezan a aparcar por donde non deben, todo o rollo, vale? Entonces, ter en conta que habrá sitios que haya restriccións, informaros, hai que manterse sempre informados de se ali donde teño previsto vai haber un problema de acceso ou alguna restricción ou iso, vale?
Vale, Vila de Cruces, por que traigo aquí Vila de Cruces? Porque está na frontera, vale? Se te pos en Vila de Cruces, no que, digamos, o centro de Vila de Cruces, temos totalidade, e temos unha totalidade, vale, que dura, os de matemáticas, vale, de 29.04 a 29.18, canto va? 14 segundos, vale? Entonces temos unha duración de 14 segundos, pero si dentro de Vila de Cruces nos movemos para unha parroquia un poquinho máis afastada da centralidade, bueno, xa temos aquí de 29.09, vale, a 29.12, canto hai? No, aquí, a 29.15, perdón, de 0.9 a 0.15. 6 segundos, vale? E como te moves un poquinho máis dentro de Vila de Cruces, tes parcialidade, de acordo? Entonces, iso tamén é importante. Aquí non tedes el problema, tedes sitio bastante para correr sin salir da totalidade, vale? E se vos coincide estar na parcialidade, pois disfrutar da parcialidade, que é o que hai que facer. Non máis, vale? Temos aquí Navia de Suarna, coñecedes Navia de Suarna, supoño, sí, vale? Bueno, temos aquí unha serie de datos, non? Esta é, digamos, a localización, temos os horarios do inicio, da totalidade, dinos aquí que a eclipse vai durar 1 minuto 35 segundos, vale? O que todo o proceso é unha hora 50, casi 51 minutos, pero si vamos aquí, temos o tempo de totalidade, é dicir, temos 1 minuto 35 segundos para disfrutar do evento. E, ademais, temos 10,8 grados de altura, vale? O sea, ainda perdemos un grado do máximo sitio onde está máis alto, que son 12 grados, vale? Perdemos un gradiño, pero bueno, está moi ben en ese sentido. E isto que vos decía, vale? Aquí temos esta captura de pantalla que está sacada do Instituto Xeográfico Nacional, vemos aquí pues, localización, vemos con precisión, vale? O eclipse vai empezar ás 19:31 e 49 segundos, vale? Esa hora, digamos, é cando vai empezar o fenómeno a producirse, de acordo? E depois temos que o inicio da totalidade empeza ás 20:27, 56 segundos. O máximo é ás 20:28, 44 e finaliza ás 20:29, 32 segundos. Iso son 1 minuto 35 segundos o que hai entre inicio da nublalidade, da totalidade e fin da totalidade, de acordo? Elevación do Sol. Vale. Elevación do Sol, aquí os 10,8 grados, e aquí vemos a orografía, vale? Aquí, se ampliásemos, vemos como Navia está como un poquinho metido, vale? Tal como está, entón hai un pequeno problema, tal. E aquí se vos di a indicación, de acordo? Mira, el eclipse no es visible desde el punto de observación, é dicir, se nos situamos aquí, no momento da totalidade, non vamos a mirar a eclipse, temos que ir a unha zona un poquinho máis alta, eso é importante, vale? Eu digo, se ampliamos vemos como aquí se hai orografía. Ahora, se vamos ás zonas altas vemos que temos casi todo o horizonte, porque estamos nunha zona xa de por sí moi elevada, temos prácticamente todo o horizonte despexado, non? E despois temos aquí o mapa, vale? O mapa, pois miramos que estas todas zonas que están sombreadas son zonas de sombra, é dicir, ou non o vamos a mirar, digamos, na totalidade, ou non vamos a mirar parte dese proceso, non? Por qué? Porque o Sol vai baixando, e se agora nos dá o Sol, hai un monte no medio, e chega un momento que deixamos de mirar o Sol, non? Entón, temos que ter cuidado a hora de miralo, de non entrar dentro desas zonas de sombra. Bueno, isto é unha pequena simulación do que vai acontecer, digamos, ese día, non? Vemos como o disco da Lúa pois vai cubrindo e miramos todo o proceso, vale? É un proceso, pois, vai ao revés. Vamos a volverlo a pasar para que vos decatedes un poquinho de como vai todo, vai ir pouco a pouco, isto vai levar pois 50 e algo minutos, chega aí anel de diamantes, perlas de Baileys, a corona e despois faino ao revés, de acordo? Ese é así. Nos sitios que estamos de
de parcialidade, pois vemos como queda sempre, quizás a animación é máis de anularidade que de totalidade, pero bueno, é moi próximo, vale? Vemos que queda sempre un bordiño, vai quedar un bordiño do Sol. Bueno, entonces, resumindo un poquinho isto, falábamos que Galicia ten aproximadamente un 50% do territorio que está en parcialidade e un 50% que está en totalidade, vale? Se miramos o mellor os datos son 51 ou 52, pero anda a cousa aí moi aproximada, de acordo? Dependendo de onde nos toque, temos que vivilo, temos que disfrutalo, bueno, igual non podemos volver a disfrutar un deses, vale? Non nos olvidemos diso, que despois da eclipse ven unha posta de sol, vale? Despois da posta de sol temos unhas perseidas que van a ser impresionantes, de acordo? Temos que aproveitar o que vos dicía ao principio, temos que aproveitar a oportunidade que nos brinda unha cousa que Galicia vai ser un referente, vale? Vai ser todo un referente a nivel internacional, non estamos falando a nivel nacional, a nivel internacional vai ser unha referente de cara a eclipse, non? Entón, temos que aproveitar esa oportunidade que se nos brinda para poder posicionar Galicia aí, digamos, no punto de vista donde poñan a chincheta moita xente para vou a volver e vou a disfrutar daqueles deus que aquele día o mellor non me deu tempo ou quero volver a disfrutalos, vale? Entonces vamos a aproveitar esa oportunidade. Páxinas que podedes consultar, pois mira, tedes aí o que vos falaba, a páxina web do Instituto Xeográfico Nacional, que aí tedes toda a información, tedes mapas, podedes traballar moito sobre ela. Temos o portal da Eclipse da Xunta de Galicia, que tamén nos aporta unha información moi importante, precisa, estás actualizando continuamente, o sea que é moi válida, de acordo? Temos Time and Date, que é unha aplicación que, se a temos activada, vai nos decir 15 minutos para a eclipse, 1 minuto para a eclipse, perlas de Bailey, totalidade, vale? Vai nos facer un poquinho esa indicación. E depois aplicacións para consultar a meteoroloxía, vale? Temos como referencia aquí en Galicia, pois temos a Meteo Galicia, que nos pode aportar unha información moi importante para ese día, de acordo? Dúbidas, perdón. Que aprendidiños sodes todos, Carmen, estou por traer un examen de verdad, vale? Amenazo sempre co examen, pero estou por traelo Bueno, ahora vamos cunha parte moi importante, vale? Que é o tema de como ver o sol, calquer día, pero como a eclipse vai ser, digamos, un imán para que a xente mire para o sol, pois temos que ter algúns conceptos moi claros, de acordo? O primeiro é que mirar o sol dun xeito inadecuado pode traernos problemas oculares graves, vale? Graves. En algúns casos non parecen graves, pero son acumulativos, é dicir, aos que xa nos empeza a faltar a vista ou aos que xa nos falta ou dentro duns anos, iso vai ter unha incidencia real. Entonces, baixo ningún concepto podemos ver o sol sin a debida protección, de acordo? E moito menos recomendarlle a outro que o vexa desa maneira, de acordo? Temas de equipo, vale? Unha cousa que me mires a min cos prismáticos exclusivamente solares e outra cousa que mires a alguén cos prismáticos normales. Non podemos ver o sol nin con prismáticos que non estén debidamente adaptados para iso, vale? Nin con telescopios, o sea, hai que ter moito cuidado con todos os trebellos que podemos utilizar para observalos, vale? Mira, aí poño unha cousa que é moi importante, porque a veces non temos consciencia ou non somos capaces, ou non nos parece que tal. Vou poñer un exemplo. Xa vos dicen que son guía no Parque Nacional, é dicir, vamos a facer guiados ali, entonces vemos ás 8 da mañán, coincidimos no barco con turistas, vale? Moitos delas, moi blanquiños, vale? Non tomaron o sol, non tomaron ese primer sol ainda, vale? E van moi blancos, vale? Unha camisetiña, uns pantalonciños, moi blancos. Pero a veces ali en Cies pasa que hai néboa. Entonces, bueno, néboa e sin néboa, ¿no?
Cando volves a coincidir con esa xente no barco de volta, ese blanco maculado, vale, é un vermello encendido, vale, unha fogueira aí encendida. Por que pasou? Porque, aparte, se vos digo, se ese día hubo néboa, que pasou? Que foi o que pasou? Porque o sol non lle deu aí. Que pasou? A radiación non visible, vale? Entón, temos que distinguir moi ben entre a radiación visible, esa é fácil, vale? Poñemos calquer cousa que nos oscurece o sol, esa podemos ver o sol porque non nos molesta. Pero o importante non é esa radiación visible, o importante é aquela que non vemos, vale? Os ultravioleta e os infrarrosos, de acordo? Iso é o que queima. Entón, vos pensades que esa xente, cando se puso a andar por ali ou á playa, doi allí? No, porque se nos doi, apartamos, vale? Se a mí tal, ou se hai un pau que me clava, eu aparto, pero como a radiación non doi, non me aparto, non me boto crema, non pasa nada, vale? Pola noite é outra cousa, vale? Pola noite a cousa xa troca e non é tan agradable, vale? Pero como non nos deu, pois iso mesmo pasa nos ollos. Os ollos, cando nos está entrando a radiación, non nos está molestando no momento, vale? Sabedes cal é a búsqueda máis habitual despois dunha eclipse en internet? É un dato real, Me pica los ojos, me duelen los ojos, veo borroso, vale? É o trending topic do día seguinte dunha eclipse, desgraciadamente, vale? Vamos a tentar que aquí, a menos vos, vale? Pero se vos multiplicades isto, se vos lo explica a vos, se vos a outro e outro a outro, vamos a intentar que a cousa sea o máis razonable posible, evitalo na medida posible, vale? Os nosos ollos non teñen terminación nerviosa, non nos doi, vale? Molestarános despois, miraremos mal e teremos un problema bastante grave. Bueno, temos aí o espectro da luz do sol, temos o espectro visible, que é esa franxa que temos aí, está donde podemos mirar o arcoíris, o sea, esa franxa, pero aos lados temos os infravermellos e os ultravioleta, vale? Ese é o que realmente nos daña a nosa vista, vale? A vista e as nosas cámaras tamén. Temos que ter cuidadiño con esas cousas, vale? Entonces, gustoume de ollo o dato, vale? Polo ollo, o ollo non ten unha sensación de dor a medida que nos está queimando esa radiación, pero pode producir pois cousas como cataratas, degeneración macular, fotoqueratitis, o sea, non tomemos isto a broma, por favor, vale? Entón, como podemos observar o sol dun xeito adecuado, unha maneira que non nos perjudique a vista, non? Un dos primeiros métodos que podemos facer, vale? Despois explicaremos un pouquiño máis en detalle, por exemplo, se temos, pode ser un telescopio ou temos os prismáticos, de acordo? Se poñemos o telescopio, esta parte estaría vendo para o sol, aquí estaría o sol, vale? O sol entra por aquí, e esta parte o que facemos é proyectala nunha cartulina blanca ou en algo blanco, vale? A certa distancia, vale? Porque iso non xogastes nunca a poñer unha lupa, encender, vale? Iso queima, vale? Entonces, poñémola a certa distancia e vamos a mirar como temos o sol e cando está eclipsado, hai unha parte que está alumbrada, pero outra parte que está oscura, vamos mirando como é. En este tipo de observación é moi segura para nós, pero o mellor non é o tanto para o equipo. Por qué? Se son equipos, sobre todo equipos básicos, o que pode pasar é que se requenten moito, de acordo? E cheguen a averiarse de algún xeito, cheguen a averiarse. Entonces, digamos, este non é o máis recomendable. Depois hai outra cousa, que ainda non o faremos, pero vou non repetir moitas veces, son os cativos, vale? Os cativos é algo que temos que ter sempre controlados a hora de mirar a eclipse, vale? Porque se nos facemos este montaxe, algún cativo sí ou sí se lle vai a dar por mirar a través do ocular, vale? Está aquí, vai a vir aquí, a ver, se aquí se ve algo, se eu poño ollo, algo ten que verse. Entonces aí temos un problema moi grave, de acordo? Se facemos esta montaxe, por favor, non quitedes a vista, non apartedes a vista, non vos dedes a espalda, de acordo? E moi importante. Se nos poñemos entre o medio de tal, nos poñemos ali a falar, no, tal, vai chegar un momento que vai queimar tamén, de acordo? Vai queimar.
pero o importante sobre todo son os ollos. Esta é unha montaxe que se comercializa, chamanlle Solar Scope, vale? Se queredes facer algún tipo de actividade, en conxunto, o que sea, é un couso que é moi seguro, e podemos compralo, digamos, comercialmente. O sol entra por aquí, vale? Entraría por aquí, aquí hai un espello, e ese espello que fai a luz que entra por aquí, reflejala nesta parte. Entón, nos poñémoslo aí, nunca estamos mirando para o sol, vale? Estamos mirando o reflejo. Unha espumadera, vale? Parece que non, pero unha espumadera. Poñede aí o sol e miradedes os circuliños eclipsados, vale? As follas das árbores, ese día, o reflejo, a sombra que den, vamos a mirar como non é unha sombra tal, vamos a mirar ese sol medio eclipsado, vale? Para temas rapaces é moi chulo, poñelle unha espumadera ali ou algo tal, e mirar como se forman esas sombras aí tan curiosas. Vale, outra das cousas, isto para cativos tamén, para cativos e para maiores, pero para cativos que os podes involucrar en vamos a facer unha actividade, vale? Entón, colledes unha caixa de cartón, caixa de zapatos, ou o que sea, vale? E o que facemos é unha parte aquí, facemoslle unha pequena cata, un pequeno buraco, e poñemos diante un trociño deste de papel de aluminio, de acordo? Sujetámoslo con cinta, con fiso, co que sea, e no medio facemoslle un buratiño pequeniño, de unha agulla, vale? Facemoslle con unha agulla, un buratiño pequeniño, e dentro, na outra parte do burato, en contraposición co burato, pois poñemos unha cartulina blanca, un folio, vale, simplemente, vale? E pois por un dos lados, aquel ou este, o que facemos é unha cata para poder mirarnos, vale? Nos vamos a mirar, temos que mirar ese cartaz blanco que está aí posto, de acordo? Orientamos isto hacia o sol, que normalmente vai ser na nosa espalda, e nos vamos a mirar por ese buratiño, vale? Entonces miraremos un circuliño e cando sea o momento da eclipse, valle a ese disco, digamos, blanco iluminado, vai indo faltando a medida que a eclipse vaya evolucionando, vale? Aquí temos, bueno, hai diferentes maneiras, a veces este buraco, en lugar de facelo aí, faise aquí, e mírase, digamos, de frente, en lugar de ser unha caixa de cartón, estes cilindros das telas, sabedes? Estes cilindros das telas, que pasa? O ideal é que haya máis distancia entre aquí e aquí, é dicir, se é unha caixiña de zapatos, o disco que vamos a mirar é pequeniño, vale? Canto vayamos máis, digamos, dándolle espacio entre o buraco e a cartulina, iso vai a aparecer máis grande, de acordo? Entonces, eses tubos das telas, como mellor que son de 1,5 metros, dan unha imaxe bastante grande. O problema a veces é acertarlle, de acordo? Porque nós facemos o mismo, poñémoslle nun extremo o papel albal, poñémoslle abaixo a cartulina blanca, facemos un buraco, e temos que, o sol está aí, temos que apuntar. No momento que conseguimos unha cosa bastante chula, vale? E iso para rapaces é unha maneira de involucrarlos e de que teñan unha observación segura, totalmente segura. Isto é o máis, digamos, seguro para poder seguir a eclipse, vale? Depois vamos a empezar a falar xa de material diseñado, fabricado, homologado, certificado para mirar especificamente o sol. E unha delas é a lámina Bader, vale? A lámina Bader vades a atopala comercialmente como algo así parecido. É unha especie de un A4 que ven que as súas indicacións de seguridade, de recomendacións, a veces incluso ven con algunha plantilla para facer algunha manualidade, vale? Se a comprades, vades a mirar que tedes como se fora unha folla A4 de un papel de aluminio, pero moito máis non, ao contrario, é máis débil, é moi finiña, vale? Moi maleable. Ter en conta, vos lo contará despois tamén Fernando, que destas láminas hai dous tipos, unha que se pode dedicar para temas de fotografía, son un poquinho menos restrictivas a hora do paso de luz, pero esas non son aceitadas para mirar, vale? Non podemos mirar
a ollo desnudo por elas. Ten que ser especificamente para fotografía, vale? E estas que podemos facer fotografía e podemos mirar a ollo desnudo a través dela. Que podemos facer con este tipo de láminas? Pois cousas como estas, vale? Temos aquí uns prismáticos normales que o que facemos é acoplarlle, facemos unha manualidade e acoplamoslle esta lámina, non? Temos que ter especial cuidado con que no momento que o poñemos que non se nos vai a caer, é dicir, iso ten que quedar perfectamente fijado aí aos prismáticos, que non vai a vir vento, co movimento, o que sea, e que nos lo tire, porque se non nos damos conta, queimamos os ollos, vale? Entonces, por favor, se facedes isto, garantir de alguna maneira que iso non hai a maneira de que caia, vale? Hasta que eu non o quera quitar, iso dai non pode caer. Entonces, convertimos os prismáticos normales, que os que utilizamos para mirar páxaros, en un equipamento para mirar o sol. O mismo, este mirarelo despois, que o que teño eu, temos un telescopio que son telescopios terrestres, utilízanse moito para a observación de aves, pero para a astronomía tamén dá un moi bo resultado porque podemos mirar a Lúa, podemos mirar Xúpiter e distinguimos as lúas, non miramos detalle delas, nin de Xúpiter, pero miramos que en lugar dun puntiño único, pois ten un puntiño con outros puntiños máis pequenos que son as lúas, vale? O mesmo, facemos unha manualidade, poñémoslle un filtro diante e podemos, se o poñemos nun trípode, podemos estar aí mirando o sol dun xeito seguro e moi chulo. Bueno, non sei se teremos moita oportunidade, pero se non mirarías como é moi axeitado. As gafas de eclipse, vale? As gafas de eclipse, xa vos adianto que dende a Dirección Xeral de Turismo vaise vos facilitar unhas gafas, vale? Para que fagamos unha pequena práctica sobre iso e despois as podades utilizar de cara a eclipse ou mañán, cando haya sol, en calquer momento, vale? Iso que ten esas láminas son as láminas Bader, de acordo? O único que ten unha montura de cartón feita a modo de gafas, vale? Se non queremos comprar iso, compramos a lámina inteira, collemos un cartón, recortamos, vale? Temos para mirar o sol dunha forma máis amplia, porque isto a veces é un poquinho restrictivo, o que sea. Se facemos nosa manualidade cunha lámina, pegámoslo aí, vale? Esa nos tapa a cara, esa nos tapa todo, non vamos a ter ningún problema de que se nos filtre por ningún lado, de acordo? E a partir, eu sempre digo, as gafas non, se somos 6 de familia non hai que ter 6 gafas, porque as gafas podemos ir pasando, vale? E se temos un deses grandes, pois facemos exactamente o mismo, vamos mirando e vamos cedendo. Ter en conta unha cousa, falábamos ao principio das consecuencias ambientais, cantos millos de gafas se van a vender, vale? Ou se van a facilitar, vale? Que vai ser despois desas gafas? Esperemos que moitas non queden no monte tirada, cando menos iso, vale? Que non queden por aí no monte tirada, porque o papel pode chegar a degradarse de alguna maneira, pero o polímero co que se fai non se vai a degradar, é un plástico máis, vale? Entonces, en algún lados pregúntame que facemos despois cas gafas, cando tal. Quitamos os plásticos, iso vai para o residuo normal, e o cartón para o azul, e xa está, vale? E depois temos telescopios, unha maneira un poquinho, non sei, chamarlle profesional ou tal, que tamén veredes que son os telescopios que teñen filtros H-alfa, vale? Xa son filtros específicos, moi restrictivos, totalmente seguros, e aquí o que podemos mirar é a cromosfera, vale? Miramos como a superficie do Sol. Nosotros, coa lámina Bader, o que miramos é a fotosfera, aquí vamos a mirar a cromosfera, vamos a mirar os filamentos, as protuberancias, vale? Vamos a ver o Sol como en 3D, vale? De outra maneira, miraremos solo un disco, non vamos a mirar nada máis, solo que o disco solar, vale? Algunha manchiña que poda ter e non máis. Con isto miramos un poquinho máis de forma máis amplia o Sol. Que este telescopio, que é o que vades a ver despois, de acordo? E miras aí. Bueno, este realmente é un apilado de imágenes do Sol, vale? Para sacar, digamos, máis detalles e así, pero non con tanta detalle, pero a través dese telescopio pues vades a mirar algo así
algo así parecido se hai sol, senón vamos a mirar negro total. As gafas, pois, sabedes aí un pouquiño como se vai ver, vale? E agora, con referente ás gafas, vai ser o elemento estrella para mirar o sol, iso está fora de toda dúda, a xente non vai comprar un telescopio con filtro H alfa para mirar o sol, o que vamos a facer, o que vai facer o 99% da xente, utilizar as gafas de eclipse. Entonces, primeiro, comprarlas en lugares que teñades un mínimo de confianza, vale? As ópticas poden ser un moi bo sitio para comprarlas, porque elas enténdese que van a ter unha labor previa de que o compren que estea certificado, de acordo? A través de internet tamén se poden comprar, hai tiendas que son especializadas, que están facendo unha labor de venta e de suministro de gafas importantes, totalmente fiables, vale? Pero son tiendas que están establecidas, que venden material astronómico, o sea, non hai problema. Ahora, por favor, reseitar, ir a temas de 3 gafas 1 euro, vale? Canto costa a vosa vista? 3 gafas 1 euro é un timo sí ou sí, vale? 3 gafas 1 euro despois da eclipse poden ser unhas gafas boas, pero 3 gafas 1 euro antes da eclipse non van a ser unhas gafas boas, vale? Digo porque despois da eclipse igual a xente quere desfacerse delas e o mellor topas dos miles que se están pedindo, topas gangas como esas, vale? Pero antes da eclipse non vos fiar diso, e despois da eclipse eu recomendaría que tampouco, vale? Pero, vale, que temos que facer antes de poñer as gafas? Temos que facer unha inspección das gafas, de acordo? É dicir, nos recibimos unhas gafas novas, pero poden ter unha tara, poden ter un picaje, poden ter o que sea, un rayón, o que sea. Entonces, antes de mirar o sol, temos que coller e inspeccionalas, vale? Poñémolas hacia un sitio onde haya bastante luz e non podemos, digamos, non se pode ver nada, vale? Se as poñemos nos ollos, ou se as acercamos aos ollos, non vemos absolutamente nada, de acordo? É todo negro, vale? Pero temos que inspeccionalas obligatoriamente antes de poñelas. Cando as recibimos, cando as utilizamos mañán, cando as utilizamos pasado, cando para o mes vamos a utilizalas, cando o día de eclipse vamos a utilizalas, de acordo? Cada vez que as utilicemos, temos que primeiro inspeccionalas. Por que? Porque as metemos no bolsillo, porque as metemos nun caixón, porque tal, poden ser que ou porque novas veñen con algún defecto. Non é habitual, pero pode pasar, vale? Como as poñemos? O xeito de utilizar as gafas é moi sinxelo, de acordo? Temos as gafas, inspeccionamos as gafas para que mirar que non teña ningún rayón, vale? Poñémolas mirando hacia baixo, asegurámonos de que quedan perfectamente asustadas, vale? E cando as temos perfectamente asustadas e tal, o que facemos é levantar a vista e mirar o sol, vale? Temos o sol ali, levanto a vista, miro o sol. Canto tempo? 20, 30, 40 segundos se queredes. Non é para estar 10 minutos ou media hora mirando continuamente para o sol. Isto de ir á playa, poñer a tumbona, vale? Poñer as gafas a quedarse así, iso non é aceitado. As gafas son seguras, teñen unha moi alta restricción de luz, pero non é para estar media hora mirando para o sol de forma directa, de acordo? Iso pode producir algún daño na vista, vale? Cando terminamos de mirar o sol, baixamos a vista, quitamos as gafas, vale? E non as deixamos aí en calquer lado. Ollo, ou temos que ter unha especial atención aos cativos, vale? Unha práctica moi habitual é yo me voy, me siento en la terracita, me sirve mi cervecita e os cativos están ali molestando, brincando e tal. De cara a eclipse, esas non son actitudes que podamos consentir, de acordo? Cando estamos na eclipse temos que estar pendientes dos cativos. E se deixamos unhas gafas temos que estar pendientes de que as poñen aceitadamente, que miran aceitadamente, que non quedan aí mirando moito tempo, vale? E cando terminan, o mellor recomendación miña, isto depois cada cual, é recollerlas. Por qué? Porque se van a brincar por aí, poden dañalas, despois non se van a dar conta, van a poñer outra vez, vale? Entonces, ter unha especial atención aos cativos. Sempre digo mismo,
cando facemos actividades destas para os colegios, os malos sodes vos, vale? É dicir, ter cuidado cos maiores, que eses non van a ter tal. Para que? Para que sean un vector, vale? Para que sean un vector de que cando vos fagades algo, cando non os poñades as gafas de forma aceitada, que os cativos estén pendentes de vos e que vos digan que así non es, vale? Que así non es, de acordo? A ver, que hai que tomar isto con moita seriedade, toda a precaución é pouca. Antonio, hai que comprobar a norma ISO, non? Sí, iso vamos a mirar ahora. Bueno, xa o dice aí, pero despois temos unha diapositiva especial para o tema da norma ISO, vale? Entonces, retiramos, esperamos uns minutos, porque aí non están xogando un partido de tenis, non está habendo nada que non suceda, que tenemos que estar continuamente vendo pa sol, vale? Entonces, esperamos uns minutos, volvemos a poñer, miramos, mira, xa vai un pouquiño máis, vale? Sacámolas, se temos, o que vos dicía, temos alguén ao lado, toma as gafas, mira a ti, non vai haber problema por iso, vale? Entonces, esta é a parte que vos decía, supervisar sempre os cativos, por favor, especial cuidado cos cativos. Os cativos pedímonlle, por favor, especial cuidado cos maiores, vale? A ver se entre as dúas cousas facemos un e todo sale ben, Outra cousa, están diseñadas para mirar un espacio de tempo, non podemos estar continuamente vendo pa sol. Outra cousa, bueno, que non o puxen, a ver, vale. O punto número 3, as gafas teñen caducidade, de acordo? As gafas teñen caducidade, é dicir, eses polímeros vanse degradando co tempo. Cando as guardemos, a ver, para o eclipse do ano que ven sirve, non sei, para outro tamén nos sirve, vale? Entre 2 ou 3 anos se as conservamos dun xeito adecuado, de acordo? En menos, se estamos comprando cada ano, estamos producindo cada vez máis liso e todo o rollo, entonces podemos conservalas. O único que temos que ter a precaución de guardalas adecuadamente, é dicir, metémolas nun sobre e poñémolas nun sitio que non este no medio de todas as chaves, no medio de todos os tornillos e todas esas cousas. Pero se facemos así, ahora, unha vez que tal, desbotalas, vale? Polo precio que teñen, non merece a pena, digamos, saber se están degradadas ou non están degradadas, non? Podemos ser ecolóxicos, pero tamén temos que ter a parte de seguridade principalmente. Entonces, bueno, igual me pasé, bueno, porque modifiquei algo, o que decía Carmen, non sei se despois a teño aquí ou non, as gafas teñen que cumplir unha normativa, vale? A ISO 12.000 tal, o que pon aí. Entonces, cando miredes as gafas, mirar que teñen o marcado CE, mirar que teñen a certificación posta, mirar que teñen, digamos, un mínimo de instruccións de uso postos, non? Todo iso é moi importante a hora de, bueno, danos unha mínima garantía de que o que estamos comprando aceítase digamos, o necesario, non? Ben, pois mira, témola aí, vale, témola aí. Esa é a norma que decía, vale, a ISO 12.312-2015, vale? E o que fai é unha normativa que todo, como mínimo, hai que cumprir iso, vale? Miraredes a veces que hai algunhas gafas que vos dicen, no, esta es mejor que esta. Normalmente por calidade óptica, é dicir, son máis aceitadas ou máis nítido que vamos a ver e tal. Pero o grado de protección, como mínimo, sempre o teñen que cumplir e o cumplen normalmente sin problema ningún, vale? Filtran o 99,999 da luz visible, esa que decíamos que non era tan dañina, non? Pero filtra o 100% dos rayos UV e infrarrosos. Entonces, como non debemos ver o sol? Vale? Por favor. Que está facendo? Que vemos aquí? Cal é o problema? A imprudencia. Prudencia, a falta de sentido común. Vale. O que estamos mirando aí, que teñen unhas gafas de sol normales, vale? En Biocultura en Coruña aproximamos unha rapaza e díxome que ela non iba a comprar as gafas, vale? Porque ela tiña unha de marca, unha Ray-Ban, vale? Polarizadas.
Con iso era suficiente. Non ten nada que ver que sean unhas moi boas gafas e que sean polarizadas. Non filtran como teñen que filtrar, teñen unha mínima radiación deses filtros dañinos, pero non filtran ao nivel que temos que filtrar, vale? Entonces, as gafas de sol non valen. Unhas encima de outras non valen. Onde que poñas 5 encima non valen, de acordo? Por favor, se mirades a alguén desta guisa, decirlle que non, recomendarlle que non. O clásico que había antes, as radiografías, agora xa non os dan, non? Pero antes tal. Que falla a radiografía? Sabedes decirme que falla a radiografía? Filtrar o que? Que filtra? Reduce o brillo, ¿no? Reduce a cantidad de luz, pero non filtra esos rayos, de acordo? Aquí o principal problema non é o sol, é a artritis que ten o pé, pero iso vamos a deixalo por encima, vale? O tema que se falaba, ahora xa non tanto, pero aquí temos, digamos, os carretes que había antes que tamén reducían a luz visible, pero non reducen, digamos, a radiación dañina. Isto fixeno eu, vale? De pequeno, non había información que hai, a fumar un cristal, entonces oscurece, ponlo aí. O mismo, filtra a luz visible, pero non filtra o tal. E agora vamos con un tema un pouquiño peliagudo, vale? Porque sobre isto hai certa controversia. A ver, as gafas da Eclipse están especificamente diseñadas para facer os traballos sobre iso. Diseñadas e homologadas para iso. Non están homologadas para mirar o sol. Sean válidas ou non sean válidas. La de soldar, sí. Como estou, Carmen, gracias. As gafas de soldar están diseñadas porque están diseñadas, homologadas, certificadas para iso. Non están certificadas, non son un EPI homologado para facer unha observación, vale? Sabemos que con isto dos EPIs ou do tal, hai que ser, ou está homologado ou non vale, vale? En este caso, exactamente igual, non están homologadas para mirar o sol. Teño aí a coletilla do factor protección 14, porque ao mellor chegades a ver eso, vale? Factor protección 14 ou superior. Podríamos discutir, debatir sobre se realmente con ese factor de protección é válido ou non. Cal é o problema? Seguramente de pequenos fixestes o profesor decía vos vamos a la playa e o outro decía está un día estupendo, non? A xente non se queda co detalle, vale? Sea válido ou non, non vou entrar iso, digo, non están certificadas, non están homologadas, para mí non son válidas, pero se mirades iso de factor de protección 14 e alguén vos dice, sí, garantizado que sí, vale? A xente non se queda con iso, a xente quedase con que, o sea, ti miras o de factor de protección, cando da, no había un factor de protección, cando vas ao chino, yo el factor de protección que tengo es este e el precio es este, vale? Entonces, por favor, gafas de soldar non son válidas para a observación de eclipse. Non hai máis que discutir sobre iso, de acordo? Preguntas sobre as gafas? Dime. As persoas que levamos gafas? Por encima? Por riba? Sí, por encima, vale. O que teñen que cubrirche ben, porque senón os brillos, sabes que tal, vale? Ou senón que decía, facemos o grande, vale? Se temos problema con que non lo cubre ben, facemos un grande e miramos sin problema ningún, vale? Podese ver, digamos, con prismáticos, por exemplo, usando as gafas, mirar as gafas do eclipse. Iso vamos a mirar na outra parte, pero sacas, vale? Que vos quede grabado a fuego, que vos quede moi grabado a fuego. A orden sempre ten que ser sol, filtro e o que veña detrás. Sol, filtro, equipo, meus ollos. Sol, filtro, meus ollos. Sempre ten que haber entre o sol e o que sea un filtro. Non hai outro xeito de facelo, de acordo? Moito ollo con que me pongo las gafas e miro a través do... Teño os prismáticos de mirar os pásaros. Poño as gafas, cos prismáticos... Iso xa máis, vale? Porque vai che queimar as gafas e vas a tal. Perdón, decías? Que digo que, bo día, é a primeira vez que oigo o da caducidade. Nunca o tal oí. Entendo que se teñen caducidade, teñen que poñer expresamente nas gafas. Porque sabes cando a comprarse, pero non cando a fabricar. Son recomendados. Teño compradas, nunca tal oí. Vale. Sobre este tema, mira, de feito estamos participando ahora nun
nun estudio de analizar as gafas, vale? A normativa non che exige que teña unha caducidade, vale? Pero, digamos, que non sei como chamarlle, pero o que che dice que eses, sí, a ciencia o que che dice que eses vinilos, ou eses polímeros, van seguir degradando. A degradación vai ser maior ou menor en función das condicións de uso que teñan, das condicións de almacenamento que teñan, vale? Entendo que é importante porque este evento que hai agora, as capas pode levar, agora hai unha compra, vai haber, Sí. pero anteriormente non se compraba. Sí. Claro, Claro, pero é unha recomendación moi boa para que ti non o fagas, o dixe facer. Ahora, non está registrado como tal, é dicir, estas gafas duran 3 anos, porque ao mellor, ao cabo dun ano, depende das condicións que ti lle deas de uso, e tal, xa non che vale. Pero ao mellor se deche moi boas condicións, ese polímero non degradou tanto, e aguántanche 4 ou 5 anos, vale? Entonces, como recomendación básica, estamos falando 2-3 anos. Compra outras, porque polo precio que ten non arriscas a túa vista, de acordo? Mais preguntas? Vale. Unha apreciación do que decías antes das gafas que vamos a facer despois do eclipse Sí. nas gafas, vale? A recomendación é, temos un eclipse no 2027, ainda que non o deixamos total, vamos a ver o parcial, Sí. temos un eclipse no 2028, que vamos a ver o parcial, igual as gafas, consérvalas ben, Sí. metelas no sobreciño, guardalas, Mm. e ese non, Navia de Suarna 2026, Sí. e bueno, Podemos deron máis ali, vale, apuntarlle e tal, pero xa che digo, non hai, digamos, non é como os yogures que che pon, pero cos yogures pasa o mismo, porque che pon tanto de caducidade e despois ti podes prolongalo o consumo, bueno, pois aquí podíamos chamar o mellor consumo preferente tamén, vale? Pero vai moito nas condicións de utilización e conservación, vale? Vamos rematando. Falábamos do día espello, que xa pasou, vale? Pero basicamente, para que entendades o tema, é do 21 de xullo a 12 de xullo son 52 días, vale? Como o Sol vai facendo unha órbita, chega o 21 de xullo e vai desandando, vale? O 21 de xullo está o máis a norte do que vai chegar, os outros, e depois a partir de aí vai ir para atrás, vale? Entonces, ese día espello é a partir do 21 de xullo, cantos días teño ao día que eu quero mirar, en este caso o 12 de agosto, tantos días para atrás, 52 días para diante, en este caso, 52 días para atrás, vale? Se queremos outra data, a conta é máis ou menos exactamente igual. Ese día máis ou menos situábase, había unha diferencia de 10 minutos na mesma posición, en canto a coordenada que estaba, o sea, onde estaba situado, en canto a altura tamén do Sol, vale? De cara ás actividades, as nosas, organizamos o que sea, por favor, hidratación, protección, crema, unha gorra, todo iso é moi importante, vale? E a protección da contorna, iso é indiscutible. Como vamos a quedar a mirar ese eclipse, as perseidas, vale? Levar unha chaqueta, vale? Levar algo de abrigo, que despois, pola noite, refresca, vale? Pois nada, iso serían as conclusións final, que xa vamos un pouquiño pillados de tempo. Moitísimas gracias, aí quedamos a vosa disposición. Gracias ao alcalde, á Diputación como xestores do destino Starlight e ao meu compañeiro do sector privado tamén, que é o presidente de hostelería e bueno, ahora non cos nervios non me acorda, Turismo de Galicia. Pois darvos as grazas a todos. Estas xornadas, como vos decía, pois trátase dunhas xornadas técnicas dirixidas sobre todo ao sector turístico para que saibamos informar, porque a xente vai estar mirando cara a nós, debemos ter uns coñecementos e sobre todo pois unhas normas de actuación que, bueno, pois que nos leven a dar o mellor de nós como destino turístico. Quero dar as gracias tamén á presencia a su delegada do Goberno
por acompañarnos vos nesta xornada de todas as autoridades e sobre todo do sector turístico que estades aquí. Gracias, alcalde, si te parece pasamos, bueno, queres decir unhas palabras o xestor do Destino Starlight da Diputación e nada máis, son 5 minutos. Bueno, pola miña parte, pois xa falamos antes, entonces é un pouco reiterar as gracias igual á Xunta de Galicia que á Diputación, ás administracións todas, pois a subdelegada, o delegado da Diputación e alcalde de Castroverde, e dar as gracias porque se fixeran aquí no noso municipio, e creo que isto é moi importante para o turismo, para todos, para nos mesmos, sobre todo para dinamizar un pouco a zona, pero tamén para protegerse, porque é pois, unha cousa que vai a pasar e non a vamos a volver a ver. Se vemos desta, pois xa é unha sorte, moita xente con 100 anos e non a pudo ver. O sea que algo que parece ser que vai a traer a moitísima xente a nosa zona, ao noso país, e iso é moi importante. Entonces, pois, aproveitar todos ese día, o 12 de agosto, e moitas gracias a todos. Sí. Bueno, bons días a todos, que antes non din chegado a tempo, gustoume moito a explicación, que é o que quero recalcar, pero sobre todo moita incidencia coa vista, creo que todos, pero a vista é algo moi importante, creo que se debe dar moita información sobre isto, sobre todo para os nenos e maiores e para todos, porque moitas veces non vemos os daños que pode ocasionar aí moi ben explicados, pois son graves. O eclipse pasa un día, pero a vista é o máis, non sei, un dos órganos que temos que pode ter daños, co cual me parece que moi prudente recalcar moito esa información de aquí a lá para que a xente non cometa esas imprudencias, que me parecen que é o mellor. Despois do eclipse hai vida, todo o cual. Así que, polo demais, creo que está todo falado. Moitas gracias a todos por estar aquí. Nada, bo día. Moitas grazas, alcaldes, Carmen, Paloma, subdelegada, compañeiros e compañeiras. Eu que sí diría que boto un pouco en falta a promoción que temos que facer deste evento hacia o exterior, de que a xente coñeza que a provincia de Lugo é a parte máis importante, con unha parte tamén da Coruña, en donde se vai a poder observar se hai un día limpo, non como a hoxe, que esa é outra. Pero bueno, en principio, promocionar fora que a nosa Mariña, a nosa provincia, toda esta parte que temos aquí na provincia de Lugo, que vai ser un observatorio magnífico a nivel mundial para isto. Que saibades tamén que en canto a reservas turísticas estamos tendo un posicionamento importante para este evento. Este evento é o das Preseidas, obviamente. Pero insisto nesto, que máis que promocionarnos entre nós, donde temos que promocionar e ensinar o que temos, este evento é fora, máis aló da nosa provincia e máis aló do noso país. Graciñas e bo día. E eu, pois, seguindo coa parte máis técnica, pois, decirvos que preparamos unhas carpetillas con unha información sobre o eclipse para que podamos ter todos pois uns coñecementos, pois se alguén nos pregunta, se alguén queredes levar máis carpetas, bueno, puxenvos unha a cada anseu, pero se queredes, se necesitades pois máis información, por suposto, estaremos encantados de fornecervos con ela e nada máis, que estamos a voso dispor e a seguir aprendendo. A continuación vainos a dar a charla Fernando Rei da Luz sobre a fotografía do eclipse, como podemos pois beneficiármonos non só do eclipse, sino despois dos recuerdos do eclipse e promocionar os nosos establecementos turísticos, pois tamén de cara ao astroturismo, pois con imaxes quizáis
pois senlleiras do paso da eclise pola nosa contorna. Moitísimas grazas a todos e quedamos a voso dispor todo o equipo técnico para calquera dúbida que podades ter. Gracias a todas as autoridades e a todos vos que nos axudades na divulgación do astroturismo en Galicia. Moitísimas gracias. Gracias.